A visita era obrigada neste Día Mundial da Concienciación sobre o Autismo. A Asociación Bata acaba de estrear en Cambados unha nova sede onde desenvolver a súa actividade. Está situada no local de titularidade municipal na Casa Social da Rúa Os Pazos. A entidade asinou un convenio co Concello e agora un ano que supuxo tamén a posta a punto deste espazo. Foi unha reforma conxunta, onde o Concello actuou nas partes estructurais exteriores, principalmente na cuberta, e a asociación a que lle cedemos, nesta caso Bata, actuaron na parte interior. E a verdade é que estamos moi satisfeitos co traballo que fixeron adaptando este local donde agora actualmente estaba en desuso. En total investíronse aquí 14.000 euros, 7.000 o Concello e outros 7.000 a asociación para ofrecer ás familias un espazo axeitado para desenvolver as súas actividades. Entendíamos que era un espacio onde íbamos a traballar cos rapaces que ten que ter a salubridade, un espacio confortable, algo que nos permita traballar de maneira a gusto e que os rapaces estean ben. Isto nace, gústame tamén destacalo, dunha colaboración xa con Fátima Val, despois Samuel Collo Testigo. A súa sede principal está en Vilagarcía, pero aquí desenvolverán boa parte do seu traballo, pero cunha proxección que abrangue toda Galicia. Somos de ámbito provincial, aínda que, lóxicamente, temos rapaces de calquera provincia galega. Atendemos a máis de 260 familias entre todos os servicios que temos, somos máis de 60 profesionais. Bueno, hai, digamos, un volumen alto en canto a profesionais e familias, pero sobre todo eso, o foco das familias a través de toda a rede de servicios que temos é grande. Logo de visitar as instalacións na praza do Concello de Cambados, tivo lugar a lectura dun manifesto para conmemorar este Día Mundial do Autismo. Na vila sumáronse a campaña Somos Infinitos de Autismo España. O que trata de destacar esa campaña o que ten que ver ca variabilidade do autismo, é dicir, non hai unha persoa con autismo igual a outra. Trátase de que cada persoa ten as súas necesidades, os seus intereses, as súas expectativas de vida, e nós o que temos que facer como centro e lóxicamente a sociedade, adaptar todo o que poidamos para que as persoas podan disfrutar como cidadás de pleno dereito das mesmas oportunidades e os mesmos recursos que calquera de nós. Irene, membro de Bata, foi a encargada de ler o manifesto en Cambados, unha acción que tamén se repetiu hoxe noutros puntos da nosa xeografía como en Vilagarcía ou o Grove.